Acabouse o recreo, chegou a profe. Bueno, vou a dicir unha cousa, non sabedes a emoción que me dá non pasar por aquí, o sea, preparo directo pois 15 minutos ou así, antes ou 20, bueno, cando me acorde, cando teño tempo. E deixo aquí, e marcho. E depois ando a pasar así por aquí e miro e dixo, joi, aí hai 3 personas esperando por mí. Hai 4, hai 7, ora había 11. Que guai! Tamén vos vou dicir unha cousa, que o día que non esteades aí, tendesme tan acostumbrada a estar aquí, pendiente de min, que o día que non esteades voume levar un chasco tremendo, así que vos quero aí a pie del cañón, sempre, Dios mío. Moi boa tarde, miña querida xentiña. Non vos dá a impresión de que estou afónica, pero non porque me dera o frío nin nada, que onte reínme moito, reínme hasta quedar afónica, o sea, pasino moi ben. Entón estaban por aquí xa en primer lugar Nieves e Pilar, como sempre, aí Nieves dirigindo todo, bueno, como eu traballo tamén dunha presidenta, dunha vicepresidenta. Ola comunidade, quen anda por aquí? Nieves desde Vigo, a tropa de Pilar desde Guipúzcoa, periferia do Caribe, sí, seguro que sí. Tendes mal tempo, por aquí fai bastante frío, e a verdade é que, mira, choveu a mañán 2 veces, escampou, colleu unha chuvia na horta, volveu a escampar, volveu a salir o sol, puden ir a dar un paseiño por aí ao monte, depois volveu a chover, agora estaba chovendo, e encendín o fogón, e a quen non lle guste, que non veña, a quen non lle guste, que non invito. Ajo e frío solo, claro. Que máis se pode pedir para haber mal tempo? Vento, tronos, rayos, relámpagos, claro. Aquí estamos, jefe, moi boas tardes a todos, está Celi tamén por aquí, como non. Mima, Celi, teñoche que dar un montón, teñoche moito que agradecer, porque sempre mandase consultas á radio, e xa non é porque teña temor a quedar sin consultas e quedar sin o traballo na radio, non sei, porque en principio, cando me chamaron para ir traballar á radio, era para ir traballar levando eu un tema e falando dese tema, pois bla, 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 e dixo eu, non vos preocupedes que traio cada semana un tema, sin problema, eu podo falar durante a media hora inteira, eu sola. E o tema das consultas surgeu, o sea, ás veces as cousas surgen porque a xente o demanda, e quen o empezou a demandar fostedes vós, as miñas seguidoras e as seguidoras da Radio Gallega, por suposto. E agora, pois, chegouse a coller un punto que xa non lle chamamos o espacio da horta de Nusca, senón que é o espacio para contestar preguntas e dudas dos ointes da Radio Gallega. Pero, o sea, que agradecer, sobre todo a persoas como a Celi, que todas as semanas manda unha pregunta ou 2, ou un mensaje bonito de agradecemento, que tamén os leen. Entón, pois, claro, iso denota que me quere ben, Celi. Non quero que quede sin traballo. Así que, moitas gracias a todos e a todas as que me mandades consultas á radio. Hoxe escribeume unha rapaza nova que non me acordo de onde me dixo que era, por privado polo Messenger do Facebook. Entón presentouse, bueno, dixo que facía xa moito que me seguía, e que bueno, que se non me importaba contestarlle, porque tiña moitísimas dudas, e se non me importaba a min contestarlle así logo, se non me parecía mal que me fixera preguntas. E bueno, o que lle dixen a ela, repito a vos tamén. Temos este espacio de directo, que mal que ben, polo menos 10 ou 15 preguntas podo responder, porque eu son moi faladoira, vaiseme tamén así tal, e non vexo todas.
teño o programa da radio polo cal me podedes facer preguntas. É moi raro que eu deixe sin contestar unha pregunta do meu canal de YouTube. O que xa non me comprometo é responder tamén por Messenger, por privado, polo Facebook, por Instagram, polos mensajes privados de Instagram, porque sondes moita xente feliz da vida, pero eu non podo atender a todas esas demandas ocultas, porque son como mensajes privados, porque son moitas preguntas que entran diariamente. Entón, a min, se me facedes unha pregunta no meu canal de YouTube, e vou vos dicir unha cousa, se tendes unha pregunta sobre empanada e me facedes no vídeo onde falo dos repolos da horta, váleme. Non tendes que buscar un vídeo para facerme unha pregunta, un vídeo en concreto para facerme unha pregunta dese vídeo en concreto. Preguntade o que queirades, donde queirades, pero no canal de YouTube sí que intento responder sempre todo, a iso sí que lle dedico, porque eu quero coidar con máis cariño, penso que é como no futuro que poida ser a base dos meus ingresos, penso eu, e quero coidalo como se fora, pois, a miña tienda, o meu sitio para compartir con vos e así. E a través das outras redes sociales poño vídeos para vos enseñar cousas, pero non me comprometo a responder nada, porque hai días que non leo nada de nada de nada, outros días de corrido vou lendo así rápido e só lle dou corazoncitos, e a maioría dos mensajes quedan sin ver, porque entran, vos imaginádevos, casi 300.000 personas me seguides, nos distintos canales e tal. É verdad que moitas de vos estades repetidas en varios sitios, non? Pero non todo o mundo, O sea, hai xente que teño no canal de YouTube que non teño en Instagram, ou xente que teño en Instagram que non teño en Facebook. E hai moitísimas persoas, sobre todo maiores, que só saben andar no Facebook, nin saben o de YouTube, nin saben nada de Instagram. Entón, claro, son xente diferente, 300.000 persoas, aínda que só fagan 1.000 cada día unha pregunta, son 1.000 preguntas cada día, é inviables a responder a todos. Pero, o sea, preguntadesme moito máis, que 1.000. Imposible. Entón, vamoslle dar paso ás cuestións. Non sei se estará aquí a rapaciña esta que me falou, que dixo que empezaba na horta, que lle dixen, teño un canal en YouTube, suscríbete, que é gratis, a min vasme axudar un montón. E os domingos teño un directo, así que che espero ver ali no directo, non sei se estará aquí. Por certo, 130 persoas e só hai 60 me gustas. É que non sei se sabedes o importante que é para os creadores de contenido, para min, que lle deades a me gusta. É super importante. Para min, para o meu canal. Pela, isto ainda o apartamos. Bueno, pois aquí vamos dar un pouquiño así, que vai moitísimos mensajes. Moi boa tarde, Nusca, comunidade, un biquiño aos afillados e ás afilladas, que non se nos ocurra olvidarnos desde a Serra do Jaliñeiros, que estuvo un bo día, pero fresquiño. Aquí non estuvo moi bo día, a verdad. Moi bo día, Carmen, desde Cambre, que tal, como estamos? Moi boa tarde. Moi boas tardes aquí, sol, pero moito frío. O primeiro, parabéns, teño... cheguei a 58.000! Mira que, pois, menudo tirón desde onte á noite, porque miren onte á noite e dixo eu, faltábame como 400 persoas, creo, Pois 58.000. Que me dera chegar a 100.000 en YouTube rapidísimo. Por certo, que non sei se está aquí Gracia. Boas tardes, Xavier, que tal? É que é tan bo de ver o logo que ten Xavier así, porque é tan brillante esa calabaza, que o vexo... E, bueno, máis as mansiñas así, que se poñedes dibujitos, é como máis... Vaiseme a vista para ese mensaje. Ou se é un pouco grande, tamén se me vai a vista. Así que, se queredes preguntar algo, poñedelle muñequiños. Celi, dime, a min dame algo de vergonza e non quero ser pesada, pero pola miña Nusquiña, o que sexa. Non é maravilloso, non? Que che vai a dar vergonza? Eu quero que un día mandes un audio, atrévete. Total, podes
rectificar, o sea, é como mandar un audio calquera por WhatsApp. Bueno, boas tardes, equipo da tarde, hola a Antón Rebollido, a Iago, e como non a nosa Nosquiña, moi boas tardes, gracias polo bo traballo que facedes, polo equipaxo que sondes, nada, son Xeli Extremadouro, eu si apetixíame falar. Ela non estaría guai. E máis, vou dicir unha cousa, e ten un secreto, pero os audios danlle salida antes que aos escritos, porque non poden acumular audios, claro, nunha radio imagínate acumular audios. Encántame todo o que faz, moitísimas gracias, Rosa, dadelle ao me gusta, xa que estades aí de paso, buscade o pituquiño de darlle ao me gusta, que non subiron tanto tampouco. Hola, Nusquiño, hola, Mar, e a toda a comunidade. Eu non mando preguntas á radio porque non podo escoitar as respostas en directo. Eso non ten que ver, Carmen. Eu vouche dicir unha cousa. Eu dono sangre e tampouco non sei a quen lle vai, pero eu sei que fago un ben donando o meu sangre. Pois isto de mandar as preguntas á radio é exactamente igual. Ti formulas a túa pregunta e se non a podes escoitar, que a ver se lle poño remedio a iso, pero se non a podes escoitar, podes estar totalmente segura que ca man de audiencia que ten a Radio Gallega, calquera pregunta que fagas vai a ser a duda de moitas outras persoas ointes e van a estar atentas á túa pregunta e á miña resposta. O sea, que enviar preguntas á radio non é só unha cuestión de bueno, eu non lle mando que depois non podo escoitala. Eso non, quero dicir, dá igual. O importante é que a mandes, apoias a min, apoias a radio, apoias o programa á tarde e axudas a xente que non sabe escribir o mensaje que está escoitando. Así que esa excusa non me vale, Carmen? Pa semana espero a túa pregunta. Por certo, esta semana non teño programa na radio, porque hai como unha volta ciclista, non é a volta ciclista a España, pero é unha volta ciclista de inclusión ou algo así, e teñen a que cubrir en directo. E xusto cubren entre as 4:30 e as 6:30 ou as 7:30, unha cousa así. E danlle cobertura a esa volta ciclista, non sei se é de integración, non sei moi ben como é, danlle cobertura, entonces quedamos sin parte do programa, incluindo a miña hora, así que esta semana na radio non nos vemos, pero vos podedes mandar os mensajes igualmente, mensajes, fotos, vídeos, que eu miro os igual tamén, audios, o que queirades, que quedan ali acumulados, e vanos poñendo así por orden de chegada. Parabéns, Nusca, 58.000 suscriptores. Que guai. Moitísimas gracias. Hola, Nusca, desde Brasil. Hola, Rosalía. Que tal? Aquí envías con... Aquí envías con... Non sei onde envías con ou se cho escribeu mal ou aquel. Pero granizou esta tarde. Envías con, nunca escoitei envías con, non sei se é un sitio, ao mellor quedou mal escrito, porque ás veces eso que posta a escribir mandas e depois daste conta, está mal escrito. Bueno, pois agora quedou así. Hola, felicidades, desde que te conozco estou enganchada aos teus vídeos desde o Grove. Bueno, que opinas das telas antierbas? Primeiro, María Domínguez, moitísimas gracias. Estou encantadísima de que esteas enganchado aos meus vídeos, pero non mires moitos de sopetón porque che poden aburrir e depois repítenche como ao criollo. Entón, iso xa non é bo. Entón, vainos mirando pero pouquiño a pouco. Que opino da tela antierba? Bueno, pois opino mal. O sea, para min non o é, non a quero. Podo chegar a entender que en certos sitios, como por exemplo jardíns dos ayuntamientos, non, que teñen ao mellor un pouco de baljada,
que para aguantar do terreno, que a chuvia non faga destragos e tal, que teñen que poñer unha malla antierbas para facer de retención dese sitio ou así, para poder implantar solo aquelas plantiñas, porque ten un dificilísimo acceso pois para telo ben, sin malas ervas, e poder podar e todo eso, non? Nas hortas, nunha horta na que planten porque se dedican a vender tomates, repolos, lechugas, judías e tal, e planten pois 400 plantas de tomates, 400 plantas de repolos e 2000 lechugas cada mes, entendo que teñan que poñer esa malla. Entendo que se queira poñer esa malla, non sei, nunha horta privada así para unha casa, non entendo, o sea, non entendo. Sei que é por comodidade, pero moitas veces tamén é por desconocer que é o que fai esa malla, porque unha malla antierva non ten nada extraordinario nin herbicida. O que fai esa malla antierva é evitar por insolación, o sea, dalle o sol directamente e o plástico ao quentarse multiplica ese calor e queima a maioría das plantas que están debaixo desa malla e non nacen ervas, é verdad. E de paso mata tamén por non se di solarización, bueno, por moito calor do sol. De paso, tamén queima a todos os microorganismos, as miñocas, e só sobreviven debaixo dese plástico os caracoles que entran a pasar a noite, ou as cucarachas que poden soportar temperaturas de 50 e pico de grados ou de 60, e as toupeiras. E pouco máis, quero dicir, mata microorganismos, non vale de nada que botemos compost en unha terra na que poñemos malla, porque vai a ser unha terra igualmente matada, morrida. O mellor, para unha casa de unha familia, non? Dame igual que sean 2, 3, 4, 10 personas nunha casa, non? O mellor é que adaptes a cantidad de plantas que de verdad comedes, en vez de adaptar o suelo ao pouco tempo que che queda libre para poder atendelo. Voume explicar. Na maioría dos casos, e mira que isto é algo que eu recalco, pero tendedes a facelo. Eu xa hai moitos anos que desistindes, eu xa non fago así. Cando vos preparades un terreno, non? O primeiro ano é verdad que todos temos como máis mesura, temos como máis control do que plantamos, imos como máis pouquiño a pouco, non sabemos, desconocemos, non queremos pasarnos, entón, pois eso, plantamos un pouco menos. Pero despois, co paso dos anos, vímonos arriba e plantamos para nós, para noso cuñado, para nosa sogra, para nosos fillos, netos, xenros e demais familia, que na maioría dos casos nin che agradecen que lle deas unha lechuga, porque resulta que a túa lechuga ten un caracol no medio e 2 lesmas, e a maioría da xente iso moléstalle e resultalle asqueroso. Prefiere comer unha lechuga que non teña ningunha lesma, nin ningún caracol no medio, pero que teña herbicida sistémico metido dentro da planta. Iso pasa así, porque a maioría da xente que che vai coller as cousas que plantas na túa horta, vai che escoller porque el ou ela non planta. Pero quere que sean perfectas, como as da tienda. Entón, na maioría dos casos, aínda encima non xo agradecen o que deberían, porque plantar algo e coidalo e leválo ao término dá moito traballo. E, sobre todo, se plantamos en ecológico, se intentamos casar os caracoles en vez de botarlle o granulado para envenenalos. Se intentamos que os paxaros non nos coman en vez de botarlle... Vos me entendedes. Tratar de curar os hongos das plantas, primeiro de xeito natural, antes de botarlle pois químicos, sulfatos e demais cousas. Dá máis traballo. Entón, vou a dicir unha cousa. Eu, antes de poñer unha malla antierva
porque senón é que non teño tempo para atender 12 repolos, 12 lechugas, 12 plantas de pimentos e 12 plantas de tomates. Para que queres tanto? Vos pensade, a maioría de vos planta, bueno, a ver, eu ás veces isto tamén o fago, pero eu porque prefiero plantalas para darles de comer ás miñas jaliñas porque lle gusta moito. Pero a maioría das persoas, pensadio, van comprar lechuga e din, bueno, vou comprar este ano, só vou coller 12 lechugas. Pero chegas á tienda e resulta que hai unhas rojas bonitísimas, hai outras que son como un pouquiño máis oscuras e hai outras verdes preciosas. E ti só ibas a coller unha dúcia, pero, claro, chegas ali e, claro, como lle dis á da tienda que só che dea 4 de cada, que che dá vergonza? E dislle, bueno, pois dame unha dúcia de cada, ou media dúcia de cada, e ao final acabas levando para a casa unha dúcia de lechugas, ou dúcia media ou 2 dúcias de lechugas. Está ben? Plantas as lechugas, está ben. Agora dime, sinceramente, cantas lechugas comes en unha semana? Todos estamos de acordo en que se tes invitados ou hai semanas que te apetece máis e ao mellor podes comer unha lechuga inteira, grande, bonita, en toda a semana. E ao mellor, pois unha lechuga chegaría xa a semana. Pero realmente comedes todas as semanas unha lechuga cada semana ou cada 3 días? Ou moitos ondes na casa ou non. Realmente unha lechuga cheganos para toda a semana e ás veces sóbranos, outras veces fáltanos, é verdad. Pero se comemos unha lechuga cada semana por, vamos a poñer por norma general, así, como para facer unha media, unha lechuguiña jopa a semana, faime boa falta. Cantas lechugas che fan falta ao mes? 4. 5 por si hai algunha semana que en vez de unha comes 2, 5 lechugas. E podes plantar 6 lechugas por dicir, bueno, para lle dar unha a miña irmán ou a miña cuñada. Esos son 6 lechugas ao mes. Cantas plantamos? De 12 a 24 ou a 36 lechugas cada mes. Quen as come, nin quen. Grelan. Pois, eso, en vez de poñer un plástico para atender eses 12 repolos, 12 plantas, planta a mitad. Planta 4 lechugas ao mes, que che chegan de sobra. E iso son 12 lechugas en todo o verán que vas a plantar, de sobra. Porque 4 lechugas, plántalas agora, por exemplo, en abril. 4 en abril, 4 en maio, 4 en junio, 4 en julio. E tes lechugas hasta agosto ou hasta setiembre, con unha dúcia de lechugas, Mira o que vos digo. E ás veces saber botar a conta do que vas a comer é o que fai que non plantes tanto, que non te desgastes tanto físicamente porque non che dá tempo a atender todo, psicológicamente queimaste e desgastaste porque diste, mima, non teño tempo nin a ir a regar. Non é o mismo ir regar, como agora, isto que vos dixen, unha dúcia de pimentos, unha dúcia de tomates, unha dúcia de lechugas e unha dúcia de repolos, e 3 dúcias de fresas plantamos, non? Para regar todo iso, faiche falta mínimo 1 hora cada día, ou 1 hora cada 2 días, non? Se vas cada 2 días. Pero se en vez de eso plantaras o que realmente necesitas para telo ben coidadiño, en 10 minutos ao mellor tiñas regado todo eso, porque non terías tanto que regar. De corazón, non é máis produtivo ter 12 plantas de tomates, que non che dá tempo a coidalos ben, a amarralos ben, a sacarlle ben os chupóns, a miralos cada día, se teñen algunha folla que necesitan un coidado, que tes que ir para facer o preparado con leite, con bicarbonato, ou cola de cabalo, ou que lle queres botar un pouco de aceite de nin, ou, joder, que ves que ten tuta, e tes que observar onde está a tuta cando é pequeniña, mirar tal. Non é o mismo atender 4 plantas e telas ben coidadas, que che van a dar 15 kilos de tomates, que ter 2 dúcias de plantas de tomates que che van a dar igual os 15 kilos de tomates, pero perdestes máis agua, máis tempo, máis chascos, máis desilusión porque che enfermaron, porque non tes tempo, porque se che agobia todo, porque chega o domingo e queres ir como todo o mundo á playa ou a pasear e non podes porque tes tantos tomates. Ás veces é máis centrarse no que vas a comer de verdad
Menos plantas non significa menos produción, significa que o tempo empleado é menor, podes plantar máis diversidade de cousas no mismo espacio, sin agotarte moitísimo porque teñas que sacar as malas ervas, e así evitas de ter que poñer esa malla antierva porque non tes tempo. Porque non é o mismo plantar, imaginaros, 1 metro por 2 de largo, en ese cacho, 1 metro por 2 de largo, ese cachiño tan pequeno, ben estipulado, ben postas as cousas, que non se solapen en sol, poñendo atrás os tomates para que collan ben as 8 horas de sol, poñendo solo as 4 plantas de tomate, en diante poñendo os repolos, e solo 3 repolos, porque para que queres unha dúxia de repolos, ou 2 dúxias de repolos, a non ser que fagas como a min e queiras botarlle de vez en cando un repolo ás galiñas ou a unha ovella que teñas ou así, sacando eso, ti comes máis dun repolo á semana? Sinceramente, non fai falta que me conteste siquera. Ti pensa, se comes unha lechuga á semana, podes comer un repolo tamén á semana, pero non comes 2 cousas de cada, non comes 2 repolos á semana, 2 lechugas á semana, 2 kilos de tomates á semana, ou son de 50 na casa, ou realmente iso non é así. Chegaríanche 4 repolos. Mira o que che digo, plantas 4 repolos, agora a mediados de abril. En junio só os podes coller. Bueno, pois un pouco antes de empezalos a coller, plantas outros 4. Non te desgastas ti, non desgastas a terra, non tens que emplear máis fertilizante, porque canto máis plantes, máis tens que fertilizar a terra. Canto máis fertilizas, se faz o teu propio compost, quedas sin el. Entón, tens que botar mansa de fertilizantes químicos ou de abonos preparados químicos, tens que botarse a química porque non tens con que abonar a terra. Entón, planta escalonado xusto o que necesites, é unha boa estrategia, vaiche a aforrar tempo, cartos e paciencia, valo disfrutar moito máis porque a horta é para disfrutala, e non che fai falta a malla antiarva, que para min é no, para min é no. Ai, e non falastedes nada en todo este tempo que tuve eu a falar? Non me creo nada. Sí que falástedes. Sí que falástedes. Sale mosca. Sai unha lesma por aí, mira ti. Vamos a ver. Onde está esa lesma? Hoxe non lle din ao pitoco das lesmas. Mima, pero a ver, onde está? Hai lesmas, xa vou. Dios, pero un día... este Jorge, vale. Perfecto. Jorge... Listo, Jorge marchou a descansar que tiña moito sono. Xa se foi para dormir. Xa, la recoño para a mosca que pesada está. A recoño para o Jorge, escribeu ben de mensaje. Estaba aburrido, che. Hola, Nusca. É comunidade. Estou na horta a arrancar ortigas. Tendes algún remedio para elas? Aquí en Oseiro Arteixo está o día como en Ferrol. Ando chove, non chove, cando quero, cando o sol, cando non gafas, cando non paraguas. Pois moi ben. Que remedio teño para as ortigas? Pero se as ortigas é do milloriño que podemos ter na horta. As ortigas, as estrugas. Mira, as ortigas o mellor que podes facer é facer purins con elas. Colle, así como as arrancas, méteas nun capacho, nas metas con terra mellor, porque senón a terra pois vaiche a manchar o purín. Méteas nun capacho, cando este o capacho cheo, ben sobado, encheo ben de agua. Remexeo cada día hasta que se desfajan, hasta que se descompoñan. Podeche levar 7, 8 días, 10, 12, dependendo do calor. Pero fai purín, e ese purín podes botar a composteira, podelo botar diluído a mitad polo menos,
como abono, como fertilizante, porque che vai a ter moito ferro, calcio, nitrógeno, para as verduras, para os repolos, para os coleiros, non lle botes aos allos, se tes plantados allos, porque non lle vai ben, pero calquera tipo de repolo, de verdura, de brécol, de coliflor que teñas aínda, se aínda tes grelos, tamén os podes botar. As ortigas van ben para a composteira, o sea, é dunha das milloriñas que podes botarlle á composteira. É o que indican na túa horta que tes un terreno san, con moito aporte de nitrógeno, e que sepades que as ortigas as podemos comer nós tamén. O sea, é unha fonte de calcio e de ferro maravillosa, do máis natural que hai. O sea, pódense comer escaldadas, porque se non podenche picar, pero tamén hai quen as come, o sea, facéndolle isto así, quitaslle xa como se foran os peliños que dan a urticaria, por iso se chaman urticantes, non? Que che fan a urticaria. Esas se poden comer así, pero podense comer escaldadas, en revueltos, en tortillas, en salteados, podes jardar as follas, secalas e despois botarllas a unha infusión, pois igual que lle botín eu aquí melisa, salvia, erva luísa e mansaní, pois igual tamén é facer unha infusión de urtigas. O sea, vai habituando o corpo a ela, pero podele tomar diariamente. Xa che digo que é unha das ervas mellores para a anemia e para cando estás con problemas de calcio ou así, sobre todo cando están medrando os rapaces na menopausia. Hai que aprender a comer ortigas, hai que aprender a comer ervas que deixamos de comer, porque nos dixeron que a rúcula era exótica, era moito mellor. Que non é así. Vamos, mi madriña que mande... A mitad dos mensajes eran da lesma para avisarme de que había unha lesma. Eu sin enterarme aquí, dándolle veña, caña, a unha pregunta solo. Cando vienes a Lugo? Dime, Luísa. Luísa, vou mañán vou a Lugo, e mañán empezo un curso en Lugo e vou estar 4 días dando un curso intenso en Lugo. O que pasa que foi organizado pola Deputación de Lugo e xa están as plazas cubertas e creo que xa hai xente en reserva. Creo. De todos os xeitos, se chamas ali á Deputación, pois pregúntalle se hai xente en reserva por si falla alguén, se che poden anotar ou así. Pero xa vou mañán. Son 4 días de curso. E despois, cando vou por Lugo, cando me chamedes, como te chamas? Luísa, non conoces a ninguén que teña unha asociación? Ou así. Eu vou dar charlas a asociacións, calquera que teña unha asociación de veciños ou de unha mancomunidade, unha comunidade do que sea ou así, e chamanme e vou. É así. Teñen que ter un local para poder dar a charla, que normalmente as asociacións a teñen ou pídenlle a alguén ou a unha... como se chaman os centros sociocomunitarios ou así, que tamén os cede o Concello ou así, para dar charlas, pois como haba un sitio e me chamen, eu vou. De feito, este mes de abril teño casi petado todos os días de ir dar charlas. E maio tamén só estou cubrindo. O sea, maio tamén vai a moi bo ritmo de cubrilo de charlas que me chaman para asociacións ou para algunha tienda agraria ou unha tienda que venda destas piensos e plantas e así, pois xa está. Dame igual que sea en Lugo, en Ourense ou en donde sexa. Dedos arriba, isto é un atraco. É verdade, casi 200 personas e 146 me gustan. Que facedes aquí as outras 50 personas se non vos gusta? Se vos gusta, dadelle ao me gusta, que é gratis totalmente, nunca ninguén vos vai a cobrar nada. E a min favoreceme o canal. E máis así non vos van a berrar as miñas secres. Teño aquí as secretarias e os secretarios que vos van a dar así seguido a berrar porque non lle dades o like. A todas as que estades aquí, aseguradevos despois de que estades suscritas no meu canal, porque eu sei que vedes os meus vídeos porque está un canal aberto, non é privado. Pero se lle dades a suscribirme e activades a campaniña, cada vez que subo un vídeo vai vos a chegar un mensajiño, cling, como se fora un WhatsApp, e divos, no Alma da Vella Chousa acaba de subir un novo vídeo. É máis fácil, non vos lo poden poñer.
Vamos allá. Yo tengo muchísima rúcula silvestre. Muchísima, pero eso non é malo. Las ortigas tamén se poden comer, ves? Pilar tamén sabe que se poden comer. Aquí en Río Torto, Lugo, esta noite xiou. Ai, queimou os fisales. Desaparecen de todo pola xeada e polo frío. Entón, mañán para Lugo teño que ir con chaqueta de inverno e con un cuello de inverno. Levarei o fogón tamén, para poñelo ali. Pois se fai ainda xeou esta noite, se teño medo a ter frío. Ter rúcula é moi bo. A composteira sempre con ela. La infusión de ortiga aplicada al cabello después de lavado disimula las canas y suaviza el cabello. Eso, Rafa, gracias, tamén o fai a edra común que está nos muros ou así, fervida, pero fervida en decocción, a ortiga podes facer unha infusión. A edra ten que ser en decocción, o sea, unha infusión é coller unha planta, normalmente son plantas que son delicadas, poñela e botarlle agua a 100 grados, fervendo, e tapar durante alo menos 3 ou 4 minutos, iso é unha infusión. Despois cola se queres e tal. Eu non colo nunca porque a mí non me importa que me veñan cousas e comelas. Pero unha decocción é cando infusionar non chega para que a planta bote todos os seus principios activos nesa agua. Entón hai que facer como unha decocción, o sea, unha cocción moito máis prolongada para que se rompen ben as fibras e poidan pasar eses elementos que non son solubles facilmente na agua. Entón, normalmente, ese tipo de plantas telas que apretar, estrujar, machacar como para romperlle a estructura e poñelas a ferver, pero durante ao mellor 40 minutos, 50 ou unha hora, ben, a fuego lento para que non faga non fai falta. Ten que decoser lento, tapado, que non escape moito o vapor, porque se non evapórase moito a agua. Tamén sirve para disimular as canas, para suavizar o pelo e para deixalo moitísimo máis suave as ortigas e máis as edras. Nusca, as fresas tamén lle quito as flores antes de plantalas. Bueno, pero a fresa como enraíza bastante ben, pero bueno, non está de máis, o sea, eu sei que María, non sei por que quito as gafas, María del Carmen, dío porque este día fixen un vídeo porque estaba cos tomates e eu quitolle as flores, pero diariamente, a tomates, a pimentos, a berenjenas non teñen que dar flor, non poden dar flor, porque senón ao final vas a acabar tendo unha planta de tomate así e queda así, con un pimento, sí, claro, pero non vale de nada. A planta ten que crecer antes de ter fillos, pois igual que nós. Primeiro dedícate a crecer e xa despois, cando chegues á edad adulta, xa terás descendencia. As fresas, a calquera planta que recién trasplantes ou que despois de trasplantada, aínda sin chegar a medir, por exemplo, un tomate antes de medio metro, eu non lle deixo ir unha flor arriba. É unha cousa que bote a flor apical e outra que a bote nos laterales, porque o que di María del Carmen está ben, porque calquera flor aliméntase da planta. Entón, calquera flor que teña a planta vai a desvivir por ese fillo, por esa flor, e vai a intentar axudar que esa flor vai a bo término. Dalle igual medrar ou non medrar máis. Ten unha flor e po que ven a este mundo é para reproducirse. Entón, se vai a aplicar moita energía en levar esa flor adiante. Entón, todas as flores que lle quitemos a unha planta antes de que estea madura, vai a beneficiar. Pero, sobre todo, no caso dos pimentos e dos tomates, imaginadevos que estea unha planta de pimento ou de tomate ou de berenjena, pero as berenjenas xa non o fan tanto. Tomate ou pimento, temos así a planta, e ten, pois nada, apenas 3, 4 ou 6 follas, non ten máis. Non é o mismo que empece a botar a flor aquí nun lado, que empece a botar aquí un talliño de flores, que dese ainda aguanta bastante ben, que é que o bote aquí, no ápice, que o bote na parte de arriba de todo, o sea, se o bota na parte de arriba de todo,
como a savia sube así e vai cara arriba, si lle queda aquí un pouco de salvia, mira, aínda vai ir tirando cara arriba, pero si toda a savia que vai para aquí se queda en esta flor, o tomate xa está condenado a estar así dese tamaño. Entón, podes arrancar incluso toda a cabeza, porque me dicía un home hoxe, creo que se chamaba Luís, ten cuidado se fas eso, porque se rompes a planta na parte de arriba, queda inservible. Mentira! Ao contrario, de feito, hai unha técnica que se chama despuntar o tomate, que é cando o tomate ten máis de unha cuarta, ou sea, máis de 15 centímetros ou así, ca man, mismamente, faiselle así e quítaselle toda a punta, despúntase. E con iso que conseguimos? Conseguimos que nas dúas primeiras follas que ten o tomate aquí, en cada unha das axilas desa folla vai a botar un brote novo, que vai a ser un novo tallo principal, o sea, 2 novos tallos principales. E con iso conseguimos que o tomate, en vez de facer unha verticalidade entutoralo así, pero iso depende de como ti entutores, de como a ti che guste que estean os tomates, de como ti teñas a horta organizada. Se non queres que medren tan altos os tomates, telo que despuntar, porque senón o tomate vai sempre en altura. Pero se o despuntas e lle quitas a parte de arriba, esas dúas axilas van a engordar como se foran os tallos principales e vas a ter como un tomate como con ramas principales, como se fora un masanceiro ben podado en copa. Bueno, pois vai a facer unha cousa así. En vez de irse o tomate en altura, pois vais a ir un pouco máis en amplitud. E se a ti che vai mellor, porque a túa maneira de entutoralo, de podalo, de tal, che vai mellor así, esa técnica existe, de decapitar o tomate ou o pimento para que bote para os lados. O sea, é unha técnica, non lle faz mal ningún ao pimento ou ao tomate. Nusca, foches á radio esta semana, mandei unha pregunta sobre os cítricos e non vexo o resumo da radio dese día que fora. Sabes que pasa, Jesús? Que que agora o programa da radio tuve no que empezar a facer desde a casa, tuveme que preparar e facelo na casa, porque eu teño aínda uns cuantos kilómetros de ida e de volta e xa solo no viaxe se empleaba pois como 1 hora e media ben. Érame moi lonxe. Entonces, deron unha oportunidade de poder facer o programa desde a casa. Bueno, me preparíme, tuve que comprar cousas para poder facelo e fago desde a miña casa. Que pasa? Que ao facelo desde a miña casa aínda non encontrei a maneira axeitada, aínda que me dixeron a semana pasada que podía baixar o cacho do audio e cortalo ben, que aínda non o mirín, para poñelo no meu canal de YouTube. Entón, levo unha temporada sin poñer o corte, o programa, porque agora non vou ali. Eu antes iba ali á radio, chegaba a hora da miña sección, e puñía o meu trípode, puñía o meu teléfono, gravaba, e despois ao chegar á casa, pois editaba e puñíabolo no canal. E estaba genial, porque así sempre escoitaba desa pregunta, eu puñía as fotos que me mandaba a xente, entón, pois, ainda estou mirando como solventar eso. Bueno, que o vou intentar, o sea, esta semana é imposible, porque teño que traballo toda a semana fora, e non vou poder. Pero unha pregunta sobre cítricos, é que sobre cítricos é raro que non haga unha semana que non me chegue unha pregunta sobre cítricos. Pero, Jesús, se me faz aquí agora, eu agradezo que me mandaras á radio igualmente, porque así teño a ali, pero se me faz agora aquí outra vez, voume dar conta, aínda que non me podas mandar aquí fotos, doume conta porque a min todas as preguntas que me mandades á radio automáticamente mandanmas a min, ao meu WhatsApp privado, claro. Entón eu vexo aí todas as fotos, os audios, os vídeos e tal, sabes? Eu vexo os, teño o seu. Entón, se me volves a facer a pregunta, intento axudarche agora aquí. Bego, entonces enténdesme. Rosalía, boa tarde, onde estás? Celi, pois a min pásame... A ver, que pasa aquí? Vou tomar un café, pois aquí son as 3:30 da tarde. Pois vou domingo, Rosalía.
Non te enfades, pero eu teño malla. Polo traballo, boto fora da casa 10 horas e non me dá a vida. Entre traballo, casa e campo, non me dá a vida. Pero eu non me enfado, o sea, Celi, todas as formas de cultivo son formas de cultivo que van, o sea, dannos de comer. Hasta as que estou en contra totalmente delas, tamén nos dan de comer. Eu, se non pudera plantar na miña horta e tuvera que comprar repolos que veñen de extensións masivas de 80.000 plantas en unha mesma leira, que lle botan glifosfatos, que lle botan herbicidas, que lle botan pesticidas, que lle botan químicos, que lle botan de todo, tamén tería que comer ese repolo. O sea, ao final, a agricultura, pois haina desde a máis agresiva para con nós, para con a nosa salud, hasta a máis suave que intentamos coidar de outra maneira. Pero eu non me enfado, muller, ti planta como queiras. Depois, cando nos jubilemos, quitamos a malla da tua horta. Porque depois vas a ter tempo. O sea, ahora traballas 10 horas, pero para cando te jubiles, xa non traballas 10 horas. Traballas 10 horas. Eso son moitas horas á semana, Vamos allá. Falando de edras, pódese botar á composteira e os fentos. A ver, por poder, podes, pero tanto os fentos como as edras vanche a prender dentro da composteira. Con un calor excesivo, vanche a prender. Que pasa na composteira? Que ca descomposición aumenta a temperatura, e aumentar esa temperatura, a mitad das plantas morren, aínda que sean botadas con raíz, e moitas das sementes tamén morren ou deixan de ser viables porque están sometidas a un calor tremendo, que iso é o bo que fai a composteira, unha das cousas boas que fai a composteira. Pero tanto a edra como o fento dalle igual estar a 20 grados baixo cero ou a 80 grados de temperatura, vai a sobrevivir, e igual che prenden dentro da composteira. Entón non é moi boa idea, a parte que ten fenoles, sustancias tóxicas que se botas moita cantidad, a parte que non se che vai a descompoñer porque vai a prender ali, vai a botar raíces, tanto os fentos como as edras, o que vai a facer é tamén facer como se for un efecto fungicida e un efecto insecticida, e vai a matar parte dos microorganismos que queremos nunha composteira. Entón, non é a mellor idea botar edras e fentos a unha composteira, non. Nin podes botar, por exemplo, té canario, que esa sí que é invasiva e pásalle exactamente igual. Tampouco podes botar tintorera, e menos cando xa está en semente, porque despois a semente plántala por toda a horta, o sea, tintorera fuera, aínda que queimar. Que máis? Bueno, poucas máis. Silveiras tamén poderían prender, pero bueno, aínda é mellor botar silveira que edra, fento ou té canario. Mira o que che digo, Celi, pois a mí pásame igual, veo, págame igual. Nusca, boas tardes, que lle boto aos tomates para evitar mildio. José, teño varios vídeos no meu canal que falo sobre isto, o sea, e son vídeos de media hora cada un, e ao mellor hai 4 vídeos ou así, botaría 2 horas falándoche de como evitalo. Vou facer un resume moi rápido, pero despois ti vas a ir ao canal, cando podas, home, a mirar un vídeo, e pos nusca mildio ou nusca tomates ou así, e se che van aparecendo os vídeos e vai nos mirando. Como evitar que veña o mildio? O sea, o mildio non vamos a poder evitalo porque vivimos en un mundo no que estamos en contacto a través do aire con todo o resto do mundo. Entonces, ti o que podes é intentar que, aínda que veña, as súas consecuencias non sean devastadoras. Podes intentar que cando chegue, tan pronto chegue, podes erradicalo ese, pero mañán pode vir outro, porque teu veciño ao mellor non se dou conta e prolifera a enfermedade. E a través do vento veñen esporas, a través da chuvia veñen esporas, a través das patiñas dos paxariños veñen esporas do hongo. O sea que evitalo ao 100% é imposible.
a non ser que botes un produto sistémico, pero eu me imagino que me estás preguntando un xeito natural de evitar mildio. Nunca ao 100%, porque, polo que che digo, é imposible, porque vivimos en un mundo no que o aire hai para arriba, para baixo, todo o día, aire, oxígeno, e transpórtanse os patógenos, o sea, os fungos, as esporas, os hemicetos, todo o que provoca enfermedades pode vir polo aire. Bueno, todo non, pero a maioría das cousas que lle afectan ás plantas pode vir a través do aire, dos insectos, das mariposas, das moscas, das abellas, dos paxariños. O concepto entendestesme, seguro. Iso por unha parte. Despois, por outra parte, hai que tomar nota. Os hongos, o seu mildio, o oidio, a botritis, a alternaria, o tisón, enfermedades que lle poden afectar aos tomates, que ás veces pensades que é mildio e non é mildio, pero, bueno, dá igual, que a maneira de tratar ao final os hongos, pois, non é igual, pero é moi parecida. Entón, como facemos? Empezamos o ano pasado. Non sei con que abonas, con que fertilizas, pero nunca se debe abonar ou fertilizar nin con comida de laboratorio, sabes, 15-15 ou deses granulados que veñen preparados, porque é comida artificial, non estás alimentando a terra, entón unha planta nunca vai estar ben alimentada. Sobre todo, un tomate que o tes que regar profundo unha vez á semana e despois telo que manter húmedo a poder ser que estea a terra húmeda todos os días, pero tes de que dar riegos de profundidade. E a comida artificial si que ten un efecto inmediato e pode ser asumible pola planta, en 10 minutos ti bótalo, regas, e en 10 minutos a planta pode estar absorbendo porque o fixeron no laboratorio para que así sea. Pero que pasa? Que ti ao regar profundo, ao chover e tal, iso vaise drenando, esa comida desaparece, tens que volver a fertilizar. Entón, o primeiro é, na maioría do posible, facer compost para alimentar as túas hortalizas, frutas, verduras e tomates con humus, con compost ou con humus de lombriz. Iso sería o ideal, porque unha planta ben alimentada vais a enfrentar as enfermedades de unha maneira totalmente diferente. Mira, poñoche un exemplo para que entendas. Vou a asociar con nós, porque non distamos tanto das plantas. Ti imagínate dúas persoas, unha ben alimentada, pero cando che digo ben alimentada, con produtos sanos, comendo verduras a diario, comendo boa proteína, alternando carne, peixe, ovos, queso, verduras, hortalizas, frutas, variado completamente, que fai ademais algo de deporte, e vámoslo a comparar cunha persona que se alimenta, pero pois pois non sei, vamos a botar man de sempre, non? Pizza hoxe, mañán hamburguesa, pasado mañán rebosados con patatas fritas, todo frito, elaborado, ultraprocesado, desayuna croissants, come galletas envasadas destas María, con colacao, e ainda lle bota azúcar ao colacao, e ainda encima non fai deporte. Temos o concepto claro de dúas persoas, non? E as dúas están ben, están sanas, quero dicir, non se ven enfermas, pero unha está alimentada e a outra está, bueno, alimentadilla. Vale. Ven agora un virus de unha gripe tremenda, e pasa aos dous igual, teñen os dous a mesma carga vírica, a mesma, do mesmo virus e todo. Esta persona ben alimentada e que ainda encima fai un pouquiño de deporte, igual nin se entera de que ten a enfermedade, ou igual di, parece que teño un pouco de fiebre, e xa está, o sea, mañán xa está ben, pero esta persona, de tan enferma que se pon, pode chegar a ter que ingresar no hospital e quedar ainda encima unhas secuelas nos pulmóns, pois con ese moco que colleu, esa tos nos ollos, quedoulle un pitido nos oídos permanente para sempre, o sea, aparte de enfermar moitísimo máis co mesmo virus, podenlle quedar secuelas de por vida, ca mesma enfermedade.
provocada polo mismo virus. Pois unha planta de tomate é exactamente igual, non é o mismo que se alimente con compost, con humus, ten unha terra excepcional, nunca lle falta agua, nunca lle falta riego, ten as raíces ben, está nunha terra san, que unha planta que está nunha terra que, bueno, cunha malla térmica, ou sea, cunha malla antierva que aínda encima mata os microorganismos que estaban traballando para ela, e que aínda encima abonas e a fertilizas con 15-15. Esa planta, co mismo hongo e ca mesma enfermedad, poñamos mildiu, que xa que foi o que dixestes, pois mildiu. Esta planta pode lle enfermar un par de follas, daste conta, quitaslle e xa está, e sigue a súa vida pa diante, e este tomate mal alimentado pode morrer. Igual. A alimentación é a base de todo, pero tanto en nós como nas plantas. Entón, o primeiro, era Jesús, José Sobral, o primeiro, alimentar ben a terra. O segundo, manter unha distancia adecuada entre tomate e tomate. Eso de plantar os tomates a unha cuarta non vale para nada. Mínimo 40-50 centímetros, por non dicirche 70 ou 80, entre planta e planta. Cada planta ten que poder expandirse con grandiosidade e non tropezar cada lado, que depois amontónase todo, cría bafo e os hongos, como chega unha espora e encontre un sitio no que está totalmente a resguardo, con humedad constante, con caloriño constante, é o que quero hongo, prolifera dun día para outro, poñexe os tomates totalmente negros. Entonces, o segundo consello que che dou, separalos perfectamente. E o terceiro, e despois vas mirar os vídeos para velos ben en detalle, sería, pois eso, botar man, terías que ter na casa cola de cabalo, podela comprar feita, podela comprar seca para decocela ti. Teño vídeos de como se fai ben o extracto da cola de cabalo. O sea, teño 3 vídeos que lle chamo a trilogía da cola de cabalo, que tendes que mirar os 3 vídeos. Falovos da cola de cabalo, falovos de como comprala se non a tendes, de como traballar con ela, de como cosela, de cando valen purín, cando non valen purín, cando hai que traballala na casa, como conservala, para que enfermedades, como se usa, con que... todo eso. Esas son as 57. Bueno, pois eso, que hai que estar moi pendente, José. Por último, pois eso, que non, si tes 4 duxias de plantas de tomates, revisar esas plantas cada día vai che levar 1 hora e pico, só revisalas, non digo traballalas en tutoralas, regalas, quitar os chupóns, mirar as follas, está todo iso, só miralas pode che levar 1 hora e pico, porque hai que miralas, unha por unha, ben, que estea ben, isto non está ben, esta folla quito, esta non. Entonces, planta menos para coidalas mellor. Ese é o meu consello superguai. E despois, pois, eu tratoas mentras non teñen flor. Bueno, ainda non lle botín nada, xa teñen 15 días plantados, así que non besas. Porque, claro, botar cobre, estando a chover, non ten sentido ningún. Pero, bueno, co frío que fai tampouco se instalan os hongos. Non hai problema. Cando empeza a cantar o sol, vou a botar cobre. Se viñera o tempo moi a seca e fixera moito calor, mellor botarlle azufre que cobre. Son os 2 produtos naturales, pero 2 produtos que hai que botar con moitísimo cuidado e moi medido na horta. E leite e bicarbonato. E nos vídeos explico por que leite e por que bicarbonato, e por que as 2 cousas, como se fai a mezcla e como botala. Entón, pois eso. Era para outra, Rosalía, que di que son as... Eu busco a alguén que me done consuelda rusa, que non la encuentro en ningún sitio. Rosalía, pero tesnos que dicir de onde eres, porque eu que sei, se me dixeras de onde eres, ao mellor, pois... Pois non sei, poderíache dicir de onde hai, ou podíache dar eu, ou así, pero se non sei. O canle avísame cando pos algo, non podo ir o da radio, non podes gravar ti cando faz o programa da radio mentras o faz, digo eu, con verte a ti, nós felices. Moitas gracias. Ai, María del Carmen, con verme xa che chega, lo. Soy de Asturias de Avilés.
Xa nos puxo, claro, pero de Asturias... A ver, haina pola beira do camiño, teño que enseñar ben nos vídeos para que mires ben. Lo que dice es que pasa 10 horas fora de casa. Entiendo que incluye desplazamentos de ida e vuelta. Tamén pode ser, si, non pensar, é verdad. Eu podía darche, pero vivo moi lonxo, ves? Como Cristian, eu tamén penso eso. O calabacín con canta separación se planta. Mira, o calabacín en 1 metro cuadrado, 2 calabacíns nada máis. 2, nada máis. E o calabacín hai no que entutorar, sí ou sí. Ou lle pos tutor, ou lle pos arriba unha guía, se tes arriba un sitio, non sei, se tes unha vara ou o que sea, e poslle un cordel e valo guiando. Pero o calabacín ten que estar entutorado. Eu sei que hai xente que o ten polo chan, pero eso non... Que me diga a min unha persona desas que deixa o calabacín polo chan, que me diga si a partir de junio ou julio si xa non ten o calabacín enfermo, podre e cheo de oidio, porque o ten que ter. É que se non... Entón, en tutoradio, dadevos conta que pode ter un diámetro o calabacín de, non sei, pero 80 centímetros de diámetro, O sea, casi 1 metro lle fai falta para un. Por iso te digo, nun metro cuadrado 2 e nada máis. Eu tampouco encontro a Consuelda. Monse, a ti de onde eres? Llega tarde, pero lleguei. Un abrazo, querida Nusca. Gracias, Alicia, por estar aquí, por chegar, por saludarme e por vir. Boa semana, xa vos estades despedindo. Claro, é que xa pasou 1 hora. Felicidades por los seguidores. Gracias, Mar. É que esta semana cheguín a 100.000 en Instagram e 58.000 aquí en YouTube. E gracias polos me gusta, que agora están igualados os me gusta a xente que estades aquí, Nusca, de novo, o técnico ten grabado todo o programa, debería ser sinxelo para el pasarche o recorte que precises. Claro, ten grabado todo o programa. Sabes que pasa? Carlos, que Carlos eres? É que eu xa sei que o programa que o poñen colgan, o sea, está en Google, pos en Google, Radio Galega, programa á tarde, e aparecenche todos por orden cronológico, pero o programa dura 4 horas, e non hai maneira de facer ese pequeno corte, de media hora, e teño que descargar o programa inteiro, e non me pode, non teño ordenador, non hai quen poda con 4 horas de programa, tens que facer unha grabación de 4 horas, e ainda que fora o cacho de grabación, é unha traballeira considerable. Poñía aquí alguén que, por que non te grabas tú misma, ca tablet, mentre estou facendo... Vos sabedes o difícil que me resulta poñer o teléfono para poñer a aplicación que me engancha ca Radio Galega en directo, co chisme conectado do altavoz, teño que poñer os cascos tamén enchufados, e teño que ter o micro tamén enchufado ao teléfono, a chisma, a man de cables que hai aí. E ainda queredes que grabe no aquel. Dádeme tempo, fareino. Prometo que o farei. Se hai por aquí algún técnico especialista que me diga como podo facer de maneira simple, porque eu teoría sei, e intentino, Hasta intentín pedirlle o corte ali na radio, que mo pasaron sin problema, pero que pesa tanto que non me pode o programa de editar, non me pode con semejante grabación de media hora. Se non intentádeo. É moi largo, teño que andar a cortalo, metelo en cachos, facer como 2 vídeos, despois subir os 2 vídeos, volver a facer outra edición, é un coñazo que flipas. Eu teño a aplicación da Galega e despois busco por horas, pero non mo perdo. Bueno, moi ben, ti podes. Gracias pola confianza en min. Un abrazo, Nusca, a ver se nos podemos ver en Lugo. A que hora vienes? Luisa, pois... E como se chama o lugar? Ai, Dios mío, non me vai a acordar. É un centro de interpretación... Centro de interpretación...
non sei que luguesa. Non podedes ter moitos centros de interpretación. Pois é por aí. E o curso é toda a mañán, é que é toda a mañán hasta o mediodía. Entonces, pois, non sei. Besos para Loló e para o técnico, que contento vai a quedar cando lle diga déronme bicos para Loló e para o técnico tamén. Así que Isabel vai quedar moi contento. Eu teño a Consuelda azul e logo como é a outra? A Consuelda non é azul, a Consuelda chamase Consuelda rusa, que é o tipo de consuelda que é boa para facer puríns e preparados para a horta, insecticidas e fertilizantes para a horta. Consuelda rusa, que ten a flor, é verdad, como capulliños de campanillas azules super pequenas. Pero non hai consuelda, ou é consuelda rusa ou é falsa consuelda non sei que, pero é un tipo de lavasa. Pero a consuelda é consuelda rusa, e non é azul, a consuelda todas teñen a flor, a consuelda rusa é ca flor azul. Eu penso que ao mellor, Carlos, ti secretario, para axudar a Nusca, pois está, que dixo Carlos? Onde anda Carlos? Carlos teme que axudar. A ver, Nusca, aquí está Carlos, a ver, Nusca, descargando o podcast debería ser sinxelo recortar esa media hora de consultas. A que lle chamas podcast? Porque o programa dura 4 horas e hai 4 horas colgadas de programa. Eso xa non é un podcast. Eso é un programa inteiro. Non se pode descargar porque non permite o programa, ou alo menos o que eu vexo da Radio Gallega, Radio Televisión de Galicia programa la tarde, non che dá opción de descargar. Tería que facer unha gravación de pantalla durante media hora, que non me sonase o teléfono, que non me entrase ningún WhatsApp, porque senón quedaría o clink-clon, e non lle podo quitar os datos, porque se lle quito os datos, non me grava o aquel da radio. Entón, eso só intentín tamén, e tampouco me vai ben. Un saludo a todos. De feito, seguro que no podcast está en MP3, sin que o arquivo pese moito. Carlos, en MP3. É que está en MP3, non está en MP4, non é un vídeo, simplemente é audio. Claro que está en MP3, pero media hora de MP3 non é que non poda descargalo, é que non me pode o programa de edición. Estouche falando de CapCut, que é onde eu edito os vídeos, porque eu despois, claro, non vou poñer así o programa gravando a miña pantalla, teria que metelo en CapCut para poder poñer as imágenes do que me pregunta a xente, non, dos problemas das súas plantas ou do que me mande, e editalo. É CapCut o que non pode, non reconoce, porque non pode con el, porque é moi grande, pesa moito. Entón, pois non sei. A ver se son capaz, a ver se podemos, a ver se son capaz. Vou buscar ese programa na radio e xa te contaré. Vale, Carlos, pois fálame, se eres capaz, pois contame, por favor. Carlos, eu sobes ás 18, a partir das 18, que nunca empezo ás 18, porque sempre vai o boletín informativo, e pois meten as galletas esas crocantes, e depois vou eu. A ver, Nusca, eu no youtuber non sei, voucho descargar e a recortar. Bueno, pois veña, todo sea pola comunidade. Xa vamos a declarar aquí a Carlos secretario general. Vamos a aumentar un poquinho máis ao aquel. Secretario general. Bueno, querida xentiña, vámonos alá. Eu mañan teño que madrugar moito, temos que traballar. No próximo directo dígoche canto ocupa.
Ese Carlos, como mola. Carlos, podesmo dicir igual por Instagram, por Messenger, por calquera vídeo de Facebook ou donde queiras, que che vou facer caso. Vou estar atenta, ademais. Bueno, andando, veña, cada un ao seu choio. Xentiña, hasta a semana. Vémonos aquí para a semana que ven. E despois envíocho por mail. Moitísimas gracias. A ver se somos capaces, estaría genial. Esta comunidade increíble, Dios mío. Disfrutade da semana e hasta domingo que ven. Veña, ala, deica, chauiño, biquiños. Ala.